Que tal, Juan Carlos, como estás? Bo día, que tal? Moitas gracias por atender o Diario de Támega. Encantado. A primeira pregunta é obrigada. Estamos nun momento, como comentábamos antes de iniciar a entrevista, de sede vacante a nivel legislativo, non executivo, porque temos un goberno en funcións que teóricamente sigue exercendo as súas labores executivas, pero a grande pregunta que se fan todos os cidadáns é se teremos goberno a próxima semana, sí ou non. Bueno, é incógnita, eu tamén son cidadán, lógicamente esa pregunta tamén me fago. Bueno, xa clave intuitiva, porque datos máis alados que se publican e, lógicamente, os que tes internamente no partido, pois datos máis fidedignos non hai, datos máis serios, e non sabemos o nivel de conversación que está existindo dentro do goberno, dentro da presidencia, cos partidos da oposición, pero si a intuición dá a entender de que é difícil de que haxa goberno a semana que ven, non? Eu creo que se está nunha situación de, en fin, dun xogo, ao meu xuicio, non? Nun xogo de facer a cousa o máis complicada posible para logo arranxar unha solución, famoso chicken game, non? E, bueno, eu creo que a semana que ven, vistas as posicións que neste momento teñen tanto na oposición, aqueles que teñen a capacidade para conformar a investidura do presidente, como a propia posición do Partido Socialista neste momento, pois eu creo que vai a ser complicado, ojalá me equivoque. O socio preferente do Partido Socialista segue sendo Unidas Podemos, porque Ciudadanos sabemos que durante a propia campaña electoral e do tempo posterior ás eleccións en todo momento mantivo a súa negativa de negociar ningún tipo de abstención con Pedro Sánchez, e mesmo o líder de Ciudadanos, Albert Rivera, se negou a acudir a algunhas das reunións por parte do presidente do goberno. Cree que neste caso a posición de Ciudadanos a nivel estatal é unha posición responsable? Cree que o Partido Socialista debe facer máis caso aos seus simpatizantes que lle berraban en Ferraz a noite electoral Pedro Sánchez con Rivera, non? Bueno, eu milito no Partido Socialista e, por tanto, comparto moito máis valores e propostas políticas con Unidas Podemos que con Ciudadanos, eso é evidente. E como a min, pois, os miles e miles de militantes que existen no Partido Socialista. Outra cousa é a conformación de goberno e cuáles son as condicións que se exixen tamén de Unidas Podemos para conformar ese goberno. O goberno entendemos, dentro do Partido Socialista, que ten que ser cohesionado, un goberno uniforme, un goberno con unha única voz. Difícil se no goberno, o noso xuicio, pois está no Consello de Ministros sentado Pablo Iglesias. Desde esa perspectiva, pois, igual é difícil conformar un goberno, pero se o rebaixamos ao nivel programático, ao nivel das políticas, ao nivel do servicio ao conxunto da cidadanía, probablemente atopemos moitos puntos de encontro. Entón, eu creo que a clave de todo isto é que se abandonen posicións maximalistas, se abandonen posicións frontais e se defenda o realmente importante, que é gobernar para os cidadáns con políticas progresistas e de esquerdas. Respecto a cidadáns, bueno, pues cidadáns chegou aquí a revolucionalo todo e, en fin, máis do mismo, é un apéndice do Partido Popular. Me atrevo a decir que son peores que o Partido Popular, un arribismo constante de moita xente que acaba en Cidadáns, e creo que a posición absolutamente cambiante do seu líder neste momento está desacreditando en calquer tipo de escenario de negociación, non? Dende o Partido Socialista, dende as bases, lógicamente o que nos seduciría é que o noso goberno fose apoiado na investidura por Unidos Podemos nunha forma activa e que, pois, lógicamente, xa dixo o presidente que ele estaría disposto a tamén conformar goberno con Unidos Podemos sempre cando os ministros sexan dunha órbita máis independente, máis cualificada, máis técnica ou máis tecnócrata, como lle chamemos, non? E a partir de aí eu espero que ese nivel de confrontación descenda e que se atenda ao realmente importante, que todos sexamos inteligentes. Existen posibilidades reais agora mesmo de que se formule un escenario de novas eleccións a finales de ano? Sí.
Sí, si non somos capaces todos de entender cual é a situación política do país, se non somos capaces de entender que, falo dos partidos políticos, non? Que se teñen que antepoñer fundamentalmente aos intereses dos cidadáns e intereses de partido, pois, ou a intereses nominais e persoais de xente que neste momento ten unha situación delicada na súa propia organización, pois vai a ser complexo que non haxe eleccións. En todo caso, os actores non só son políticos, aquí hai actores económicos, hai escenario europeo e eu creo que ao final, en fin, non creo que sea en xulio, pero pode que en setembro podamos conseguir unha investidura. Hai quen afirma que un posible escenario de novas eleccións beneficiaría, non, neste contexto político que se está a dar ao propio Partido Socialista e que iso está influindo tamén no feito de que Pedro Sánchez, digamos, non flexibilice a súa negociación con respecto ás exixencias de Unidas Podemos. No caso de que haxe novas eleccións, ata que punto a responsabilidade tamén sería do propio Partido Socialista e non sería unha xogada estratégica para mellorar os seus resultados? Non creo que en fin, efectivamente coincido contigo, básicamente porque ha sido reflexan as enquisas de que o Partido Socialista vai a incrementar voto en relación a estas últimas eleccións, nunhas hipotéticas e futuras eleccións, pero eu creo que se manterían os bloques uniformes, porque o Partido Socialista é verdade que vai subir, pero sería a costa de Unidos Podemos, o espacio denominado máis de confluencias, os partidos que confluyen nas mareas, por exemplo, en Galicia e tal, e non tanto a expensa do bloque que conforma neste momento Ciudadanos, Partido Popular e Vox, non? Por tanto, eu creo que se manterían uniformes os bloques ou ligeramente alterados e iso nos levaría a idéntica situación a que temos hoxe, unha situación de bloqueo permanente, non? Entón, bueno, eu creo que aquí a política de verdade se xoga nestas cousas e, bueno, veremos ao nivel e a altura política de todo o mundo, non? Todo o mundo ten que ceder nunha negociación, non é posible mantener os postulados identitarios hasta o final, non? Pero eu creo que no caso de Unidos Podemos, creo que, en fin, ten unha oferta interesante, importante encima da mesa que conforma un goberno, outra cousa que se permite ao presidente elegir quen está nese goberno, non? E eu creo que eso, a partir de aí, non se discute moito do fondo das políticas a aplicar nesta nova legislatura. Eu creo que nos temos que pôr de acordo e non tanto nos nomes, non? Introducía xa o nome de unha das patas dos tres partidos da dereita neste momento no Estado, que é Vox, e que recentemente estes días estaba manifestando nos medios de comunicación digamos unha proposta política pola cal entendían que os cargos electos, senadores e deputados, mentras non haxa actividade legislativa, non deberían estar cobrando o seu salario. Que opinión ten ao respecto? En fin, visto así como definición e como declaración de intenciones de cara ao conxunto da cidadanía, pues está moi ben. Pero, bueno, non está tan ben vindo de quen ven, non? Vox é un partido, en fin, político que nace da confrontación da antipolítica, é dicir, de criticar o escenario político vixente, o escenario político actual, pero trasladando ao escenario político máis do mismo do que hai. O líder de Vox, que, en fin, un demagogo compulsivo, además de un retrógrado en todos os aspectos, pois, bueno, utiliza todo este tipo de discurso, en fin, única e exclusivamente para legitimar unha ideoloxía política que logo non se reflexa precisamente no actuar dos seus propios líderes, non? O líder de Vox leva vivindo da política desde os 18 anos, primeiro como diputado do Partido Popular, logo colocado en chiringuitos na Comunidade de Madrid, ganando sueldos, entendemos que critique que todo isto, pois, en fin, os diputados e senadores non cobren e tal, me parece moi ben, pois unha decisión que tenga que tomar as asambleas correspondentes e,
fin, non teño moito máis que decir, máis que todo ese tipo de discurso non contribuyen precisamente a que a política mellore e sexa de máis calidade e se traga ao conxunto da ciudadanía algo máis que ruido, non? Vamos a falar tamén do Partido Socialista e máis particularmente tamén do Partido Socialista de Galicia. Vostede inicialmente foi proposto tamén en parte pola militancia do Partido Ourense para encabezar a candidatura ao Congreso dos Deputados, aínda que finalmente foi o cabeza de lista ao Senado e a cabeza de lista ao Congreso dos Deputados foi Marina Ortega, se non me equivoco. Sí, sí. Ata que punto cree que o feito de que se tomen decisións que modifican as decisións legítimas inicialmente tomadas polos militantes a hora de conformar as listas pode influir na imaxe que ten a xente da democracia interna do Partido Socialista? Bueno, esto básicamente desde internamente, eu ademais son secretario de organización do partido a nivel provincial, por tanto estou na executiva galega e coñezo os estatutos. O Partido Socialista aplica os estatutos. Outra cosa é que lle gusten ou non lle gusten aos militantes ou a determinados militantes que nun momento determinado se quedan descolgados ou me pasan como a min, que fun proposto para o Congreso de Diputados e me pasan ao Senado. Pero a facultade da militancia se limita a facer propostas conforme aos estatutos do partido e logo son os órganos do partido quen conforman as listas electorais. E isto foi o que sucedeu, non sucedeu outra cosa. A partir de aí, en fin, cada un pode facer as interpretacións que estime convenientes, pero isto está absolutamente arreglado e cada un cumpliu o seu papel, non? Eu, dende ese punto de vista, non hai crítica posible. Pero non entende que quizáis, cando o Partido Socialista, que é un partido que sempre presumiu de ser democrático internamente, no sentido non tanto de respecto aos propios estatutos, senón de trasladar a militancia mediante procesos de primaria as decisións das persoas que concorren aos procesos electorais, quizáis este tipo de situacións ou de exemplos vayan en contra dese espírito de democracia interna e con mellor se podería ou se debería cambiar cara unha pero insisto, mira, os estatutos do partido e os fan os militantes nos congresos. É dicir, nos fai un ano e medio, 2 anos, cando elegimos o novo secretario xeral do partido a nivel estatal, a Pedro Sánchez, pois conformamos, votamos uns novos estatutos. Neses estatutos se regulan as competencias dos órganos. E a partir de aí, qual é o papel da militancia? O papel da militancia activa, o papel da militancia crítica, o papel da militancia capaz de modificar os estatutos. Non ten moito sentido e non resulta moi coherente que os militantes que votamos os estatutos nun xeito, agora non nos conformemos co que din eses estatutos. Eu creo que máis que nada, o Partido Socialista, e dixéchelo ben, é un partido, en fin, que ten un debate moi fondo internamente, moi crítico, moi compulsivo moitas veces, e onde se reflexa logo no medio de comunicación de xeito amplificado todas esas disputas, non? Eu creo que o que pasou nas listas e o cambio da lista non obedece a unha desobediencia ao mandato da militancia, todo o contrario, obedece a un cumplimento do mandato da militancia a través dos estatutos. Por lo tanto, de verdad que algún interpreta de xeito interesado e personal o que din os estatutos, pero os estatutos din o que din. E eu, que son o máximo afectado, pois manteño que os estatutos son os órganos do partido os que deciden quen encabeza e quen non encabeza unha lista nun proceso determinado, non? Para pechar este tema xa, entendo de todas formas que os órganos do partido, a hora de tomar a decisión de modificar, digamos, a proposta inicial da militancia, deberá haber unhas razóns de peso detrás. Cal é a xustificación dos cambios nas listas no caso da provincia de Ourense? Bueno, no caso da provincia de Ourense, as modificacións, a decisión que toma a Executiva Galega neste caso, modificar a proposta que fai a militancia en relación a que encabeza a lista do Congreso e colocar unha muller obedece a razóns de tipo político, fundamentalmente. E é que entendíamos, e entende a Executiva Galega, conjuntamente coa Executiva Federal do Partido, que o papel das mulleres, neste caso, ten que ter un protagonismo moito máis elevado na vida política da nosa organización. Entendemos que, ademais,
na provincia de Ourense nunca había encabezado, bueno, si Laura había encabezado, Laura xa alguna vez a candidatura ao Congreso, pero entendíamos perfectamente que Marina Ortega cumplía un perfil que encaixaba perfectamente no espírito do que pretende o partido despois do Congreso, do último Congreso, e, por tanto, razón de índole política, razón de índole estratégico-política, non hai máis. Ben, pasemos que logo a política autonómica, bueno, tras a saída de Abel Osada como deputado do Parlamento Galego, prodúcese a tan esperada entrada do secretario xeral dos socialistas galegos no Parlamento de Galicia, Gonzalo Caballero. Entendemos que vai exercer labores de presidencia do grupo parlamentario e de portavocía, non? Sobre todo entendo que nas confrontacións dialécticas co presidente da Xunta, cando menos. Cal é a estrategia do Partido Socialista de Galicia de cara a este último curso político antes das eleccións autonómicas? Existen posibilidades reais de quitarlle a maioría absoluta ao Partido Popular de conformar un goberno de esquerdas en Galicia? Evidentemente veremos dentro de un ano ou cando se convoquen as eleccións, igual anticipadamente se pode decide convocalas ou non, pero bueno, o escenario natural é dentro de un ano máis ou menos. Creo que sí hai posibilidades reais de acabar a Xunta de Galicia, de desbancar ao Partido Popular na presidencia da Xunta de Galicia, tendo en conta os resultados que se obtiveron en Galicia no conxunto do país, tanto nas municipais como nas eleccións estatais últimas, do 28 de abril, donde o bloque da esquerda conformaría un 55% do porcentaje de voto no conxunto de Galicia frente a un 44% do bloque da dereita. Se eso unimos que o Partido Popular está bastante tocado no que é o escenario máis urbano do país e que, bueno, neste momento, pois, a maioría das alcaldías importantes no conxunto de Galicia pois, están en mans de Partido Socialista, incluso algunhas do BNG. Eu creo que o escenario ideal neste momento, conxuntamente cun escenario que nos ten que impulsar desde Madrid, si efectivamente se conforma o goberno, se fan políticas de progreso, eu creo que finalmente é posible que haxe un cambio, é posible que ese cambio se semonice na presidencia dun socialista, neste caso de Gonzalo Caballero. Eu creo que son datos reais, ainda que, bueno, Galicia, digamos, a marca Partido Popular está desgastada, non tanto a marca Feijóo, que van a utilizar como si finalmente é o candidato. Será o candidato Feijóo? Bueno, creo que o tren de Madrid, en fin, lle pasou, non? Lle pasou porque non foi valiente, estuvo ambivalente aí na toma de decisións. Tamén é verdad que a desfeita do Partido Popular se ve un pouco menguada na medida que pois, acaban alcaldías relevantes mediante pactos con Vox e Ciudadanos, como é o caso de Madrid e alguna máis, e, por tanto, se dibuxa un escenario de que a caída non é tanta, non? Por tanto, eso dificulta o relevo en Madrid, relevo que eu creo que tiña planificado Feijóo, non tanto antes das eleccións, porque sabía o que viña, sino despois. Por que cree que Feijóo finalmente non tomou a decisión de tomar ese tren para ese relevo de Mariano Rajoy á fronte da presidencia do Partido Estatal? Eu creo que Feijóo é consciente tamén das súas limitacións e das súas debilidades, e o escenario en Madrid o coloca nunha foto, nunha lupa demasiado amplia. Igual hai cuestións que en Galicia pois, son intrascendentes, pero cando das un salto a política nacional, pois igual os propios compañeros se fan saber cousas do teu pasado que non son interesantes. Interesante. Ao mesmo tempo, cree que pode influir o feito de que Feijóo sexa candidato ou non nas posibilidades que teña a esquerda de acadar o goberno da Xunta de Galicia? Bueno, é que hoxe non vexo no Partido Popular que eu coñezo, eu fui un diputado autonómico, máis ou menos coñezo cual é a estructura do Partido Popular, eu non vexo un relevo con solvencia no Partido Popular neste momento capaz de... Falábase do vicepresidente da Xunta, falase tamén
neste caso, bueno, de algúns deses varóns provinciais máis relevantes, o mesmo Manuel Baltar chegou a afirmar en algunha ocasión que daría a pelea polo partido a nivel galego, a nivel autonómico, no caso de que Feijóo dese o salto para Madrid, aínda así non o ve. Bueno, veremos a ver que fai o Partido Popular, tampouco, en fin, estou no día a día desa organización, eu si vexo que teñen bastante debilidades a nivel, en fin, a nivel institucional, alcaldes con peso non teñen, en fin, persoas relevantes a nivel político, polo menos visible neste momento que se podan visibilizar de cada sociedade como alternativa a Feijóo. É verdade que a decisión vai na tomar Feijóo e eu creo que el vai a ser o candidato de Xunta. Cree que vai ser o candidato de Xunta? Sí, sí. O escenario tamén plausible que poida correr no caso de repetición de eleccións e de que o Partido Popular saque un peor resultado ou incluso simplemente iguale os malos resultados que tivo nas anteriores estatais, cree que pode precipitar unha saída de Pablo Casado da presidencia do Partido Popular e que poida volver pasar o tren? Bueno, é un escenario, si efectivamente se repetisen as eleccións e pasase eso, eu creo que o escenario do Partido Popular a peor sería imposible, non? Incluso as enquisas llevan algo de minoría a costa de Ciudadanos e a costa de Vox, e creo que Pablo Casado se vai a amarrar precisamente a ese tipo de enquisas e a ese tipo de escenario futurible en caso de eleccións, que eu creo que vai ser máis positivo para o Partido Popular para mantenerse no poder, no núcleo do poder do Partido Popular. Eu creo que Feijóo deixou pasar o seu momento, a miña opinión, e, bueno, ainda que el, pois, efectivamente, o explicase dun xeito personal e vinculado ao seu futuro político a Galicia e todo isto, eu creo que non vi o momento adecuado e, además, sabía perfectamente que o seu traslado a Madrid non iba a mellorar as expectativas do Partido Popular. Eu creo que xugaba máis o segundo, que é a caída de Casado e colocarse como novo líder da dereita a nivel do país, cousa que lle vexo complicada tamén polo que Casado, e xa comentamos antes, pois se viu medio favorecido polas alianzas en determinadas alcaldías que, bueno, en fin, trasladan a cidadanía que o Partido Popular todavía sigue vivo e con forza, non? Escenario post-eleccións autonómicas, se de repente temos que a situación de que o Partido Popular perda a maioría absoluta e que mesmo mellor cunha potencial entrada de Ciudadanos do Parlamento Galego segue sen ser suficiente para conformar maioría no Parlamento Galego, pero polo lado do bloque da esquerda podemos atopar ante un escenario onde haxa incluso 4 partidos de esquerda con representación no Parlamento Galego, non? Un escenario entre 3 e 4 partidos factible. Ata que punto con esa fragmentación no bloque da esquerda se podería conformar un goberno de progreso e non poderíamos chegar a unha situación de bloqueo similar, por exemplo, a que está vendo agora a nivel estatal? É dicir, xa pasou o tempo dos 3 partidos no Parlamento Galego e por tanto, se podería dar esta situación. Non te preocupes. Bueno, eu creo que si en Galicia se dese un escenario de cambio, creo que non seríamos tan falto de inteligencia como para non propiciar o cambio, non? Desde a esquerda. A verdade é que non axuda o fraccionamento que neste momento hai no espacio nacionalista, non axuda, porque en fin, dispersa voto e, por tanto, cada posibilidade de que haxa candidaturas que non superen un umbral para ter representación política, non? O cual, entre comillas, favorecería o Partido Socialista, que sería, en teoría, a forza máis votada nese espectro político da esquerda, non? Pero é verdade que existen posibilidades reais e é verdade que tamén vai un pouquiño de cual é a posición política que adoten os partidos nacionalistas, os partidos que se moven na órbita nacionalista, cual é o seu nivel de confluencia, se van a concurrir a un proceso electoral dividido, se van, en fin, todo eso vai a ter relevancia fundamental no resultado final. E logo, creo que estamos nun escenario de cambio, estamos nun escenario onde en Galicia hai un
maioritariamente unha posición política anclada na esquerda a través do seu voto nas últimas eleccións e nas penúltimas, e a partir de aí pues, teremos fundamentalmente non tanto o Partido Socialista, sino eso que se chama espacio de confluencia nas mareas, incluso o propio BNG, pues, facer unha lectura de como se conforma, digamos, un proxecto ganador de esa órbita, ¿no? Outra cousa é que, bueno, en fin, anclado nas pelexas nas que nos temos habituado no ámbito da esquerda, dende el principio de los tiempos, pues continuemos pensando que a nosa posición política, pois, ou as eleccións se ganan en fin, mantendo a nosa doutrina única e exclusivamente. Eu creo que no ano 2016 o nacionalismo foi capaz de construir ao margen do BNG un espacio político que tivo un resultado fantástico, que ademais generou ilusión, que logo se frustrou, porque logo, en fin, hai que gobernar, e onde gobernas, pues, en fin, tens que tomar decisións, e a decisión moitas veces non coinciden cas necesidades do conxunto da cidadanía ou non aprecian os cidadáns que as decisións que estás tomando son as adecuadas, non? E que esa ola de ilusión, pois, hoxe se ve un pouco frustrada e que é posible que, en fin, ese voto, moito dese voto vai ao nacionalismo tradicional, o BNG, ou mesmo o Partido Socialista. Pero, bueno, veremos cual é a... Tú mismo creo que militas nun espacio político do que estamos a falar e creo que sabes bastante máis que a min de como se vai articular no futuro daqui a un ano todo isto, non? O tempo dirá. Ben, pasamos entonces a clave provincial e clave local para ir pechando a entrevista. Nestas últimas eleccións municipais o resultado amosaba unha situación tamén histórica, non? Aínda que seguramente na conclusión non se reflicta desa maneira, pero semellaba unha situación histórica a perda da maioría absoluta do Partido Popular na Deputación de Ourense, non? Tras un proceso de negociación bastante escurantista por todas as partes, pois finalmente volvemos a ter a Manuel Baltar como presidente da Deputación, co apoio e co goberno, neste caso, de Democracia Ourensana. O Partido Socialista culpa a Democracia Ourensana e o Partido Popular de que xa había un acordo previo para repartirse a alcaldía e Deputación. Por outra banda, temos a Democracia Ourensana que culpa ao Partido Socialista e particularmente a figura de Rafael Villarino, que foi quen encabezou esas negociacións, a non chegada a un acordo cuatripartito para gobernar a Diputación. De quen é a culpa e por que vamos a ter outros 4 anos de goberno do Partido Popular na Deputación cando se perdeu a maioría absoluta? Bueno, vamos a ver, o resultado matemático nos coloca na Diputación nunha situación de Partido Socialista 9 diputados, BNG un diputado, Cidadáns un diputado e Democracia Ourensana 2 diputados e PP o resto de diputados. Bueno, a partir de aí, efectivamente, o Partido Popular perde a maioría absoluta. E é verdad que todos tiñamos ilusión en base a ese resultado de que era posible cambiar a Diputación, pero moitas veces non caímos na conta de que isto, pues, en fin, non son... A política moitas veces pues, ten un pouco de, en fin, de engano nas posicións que un mantén históricamente e logo as cambia automáticamente, que é o que lle pasou a Democracia Ourensana. Democracia Ourensana non é un partido político, é un proxecto personalista dun tipo que estaba, porque xa o conseguiu, obsesionado con acabar a alcaldía de Ourense, daballe exactamente igual cual fose a fórmula. A partir de aí, o Partido Popular comproulle a súa oferta e non hai nada que discutir. É dicir, isto foi un cambalache de tal magnitud que, en fin,
O único que se explica é da falta de principio, da falta de coherencia, da falta de dignidade política e da concepción da política como un instrumento de mercantilismo puro e duro. Nada máis, os cidadáns é o de menos neste caso. E o altarismo e o Partido Popular e a opresión da provincia denunciada por ese mismo personaje ao longo dos últimos anos, pois non ten xa ningún sentido e pasamos a outra cosa, ¿no? Sin embargo, Gonzalo Pérez Jácome ten afirmado recentemente en diversas entrevistas que el chegou a formular ao Partido Socialista a posibilidade de que el fose alcalde no Concello de Ourense e que o Partido Socialista ocupase a presencia na Deputación de Ourense, e afirmou en entrevistas que dentro do propio Partido Socialista había división con respecto a esta proposta, que Rafael Villarino estaba a favor e que outros cargos levantes do partido na provincia estaban en contra. Que hai de certo nisto? Bueno, eu estuve na negociacións, evidentemente estuve con Rafa en todo momento, fui un partícipe coñecedor directo de todo o que efectivamente Jácome, nesa obsesión compulsiva de ser alcalde, plantexou que o Partido Socialista lle cedese os seus 9 concelleiros para investirlo el alcalde a cambio de que nos investía ou axudaba a investir o presidente da Diputación, o cual non é ninguna garantía de nada porque non dependíamos só de Jácome, sino de Ciudadanos tamén. Pero nós queremos que isto non é serio, que este tipo de plantexamento non sucede. O Partido Socialista gana a selección na cidade de Ourense, por tanto está obligado a conformar un goberno dende o liderazgo que lle dan os votos e a cidadanía e os resultados do 26 de maio. E a partir de aí, todos os escenarios son posibles, o goberno de coalición no propio Concello, atendendo a forza que Democracia Ourense tiña na cidade, e son posible un goberno no conxunto da provincia, atendendo a forza que cada un ten no seu activo no día 26 de maio. Jácome entende que a política non é, en fin, un instrumento para mellorar a calidade de vida das persoas, senón para auspiciar a súa propia colmar o seu propio ego, e a partir de aí non hai negociación posible. É dicir, é imposible. Non podemos someter aos chalaneos deste señor a, digamos, os votos que os cidadáns de Ourense den ao Partido Socialista, porque somos a forza máis votada e estamos obligados a conformarnos o goberno. E non quero decir que o fixéramos en solitario, sino que estaríamos dispostos a conformar un goberno proporcional, ou incluso un goberno de coalición, un goberno donde Jácome tuviese a representación que tivo en votos no conxunto da cidadanía en Ourense, e a partir de aí falar do que interesa aos cidadáns, que vamos a facer, que proxecto de cidade ou que proxecto de provincia. Cando eso pasa a un segundo plano, non hai nada que discutir. Chegou a haber unha oferta por parte do Partido Socialista a Democracia Ourensana de repartir o mandato en Concello de Diputación 2 anos para cada partido? Non. Nos o que lle plantexamos sempre foron gobernos de coalición, gobernos donde, de feito, a nosa presidencia da Diputación como tal non nos interesa. Si nós o que queremos é cambiar as políticas. É dicir, nós estaríamos dispostos a ceder a presidencia da Diputación. Non é unha cuestión de quen ocupa a presidencia da Diputación. A Diputación é algo distinto a un concello. A Diputación é unha institución que ten que servir para axudar aos concellos e non para... Serve para iso agora mesmo? Pois non, para algúns concellos sí, para o conxunto dos concellos da provincia evidentemente que non. É dicir, nós o que pretendíamos establecer na Diputación, e vamos a intentalo ao longo deste mandato, que é un plan único de financiación para todos os concellos, atender a criterios obxectivos, proporcionais, isto que xa se estila na Diputación da Coruña, en Pontevedra e Lugo, e de tal xeito que todos os concellos se vexan beneficiados polo diñeiro público da Diputación. Pero, bueno, Jácome estaba noutra cuestión, non? Jácome estaba no feito de ser alcalde a toda costa e, bueno, pues, é verdad que a complicidade de que neste momento na cidade está absolutamente desacreditado que é o Partido Popular,
e pola imposición de Baltar e coa complicidade, en fin, noxenta de Feijóo, pois se acadan este tipo de pactos e este tipo de cambalaches que, en fin, teñen difícil lectura desde a óptica dun cidadán que observe como funciona a política, non? E non cree que parte da cidadanía quizáis o enfrontar dous posibles escenarios, o escenario de alcalde Jácome, presidente da Diputación Manuel Baltar, fronte ao escenario de alcalde Jácome, Manuel Baltar non presidente da Diputación, sexa do Partido Socialista ou sexa de outro partido, ata que punto a cidadanía pode entender por que o Partido Socialista non pulou por ese mal menor, de aí, a pesares de que Jácome se convertise en alcalde, quitarlle o goberno da Deputación ao Partido Popular e a Manuel Baltar? Primeiro, a primeira cuestión é que o feito de que te apoie Jácome non garantizaba a Diputación. Segundo, a Diputación se elige despois de constituídos os concellos. Por tanto, o que nos está pedindo Jácome un cheque en blanco, é dicir, os 9 concelleiros do Partido Popular me facedes a min alcalde, e, bueno, e logo xa vos voto a vos na Diputación, cousa que, en fin, non garantiza absolutamente nada. Do punto de vista meramente matemático, non? De como se elige o presidente da Diputación. E logo, desde o punto de vista político, en fin, o Partido Socialista pode ser criticado por moitas cousas. Ten debate interno, e no debate interno, pois, esta fórmula que se plantea non é viable. Non a vemos, na inmensa maioría da organización, non a vemos alcaldes, non a ven a militancia de base, non a ven os concellais implicados na toma de decisións e, por tanto, no voto, e non a ven os órganos executivos, que fundamentalmente non a vea executiva galega ni na vía executiva provincial. Por tanto, non hai nada que discutir. Ben, a pesar de todo dese escenario, sí que é certo que os resultados nas municipais no conxunto da provincia de Ourense foron relativamente positivos para o Partido Socialista en comparación con outros eleccións anteriores, con outros mandatos anteriores. Estamos ante unha situación na que o Partido Popular non controla as principais cabezas de comarca da provincia, as principais vilas, o Valdeorras, Carballiño, Xinzo, Verín, etc. Estamos ante o comezo da fin da hexemonía do Partido Popular e do baltarismo na provincia de Ourense? Sin dúda, sin dúda. Na cidade o Partido Socialista gana éxito solvente, nas municipais gananas tamén o 28 de abril contundentemente, nas vilas, nas municipais gana absolutamente en todos os lados, menos na rúa, en todas as vilas medias, pequenas e maiores, e menos en Ribadavia, onde nos quedamos a un cento de votos do Partido Popular. Partido Popular perde Celanova, un feudo histórico, onde nunca gobernara ninguén alleo o propio PP. En fin, non pinta nada no barco desde fai moitos anos. Perde Xinzo. Perde Xinzo, e en Marín sufre unha derrota histórica, que os coloca como terceira forza política nun concello onde concurren 4 forzas políticas, bueno, 5. O BNG, PSOE, PP, María e Vox. Sí, efectivamente. Vox, efectivamente, estaba pensando. E, bueno, perde Tribes, onde fan cambalaches para comprar alcaldes, perde San Xoán de Río, que ainda que é o exemplo de como funciona o Partido Popular e como funciona Baltar, non? Previamente ás eleccións, mercadeando e comprando vontades, perde, bueno, todas as vilas, Viana, etc. Todas as vilas medias e grandes, as que temos nesta provincia, non? Tampouco é que teñamos gran cousa. Para unha persoa como a min que teño 25 anos e como comprenderás non lembro con conciencia política canto menos ningún escenario previo ao baltarismo na provincia de Ourense, e para moita outra xente. Que hai despois? Pois despois hai democracia, ten que habela. Ten que haber dignidade, ten que haber equidade, ten que haber cohesión na provincia, ten que haber futuro, en definitiva. É dicir, non somos unha provincia estragada, unha provincia aniquilada, arrasada.
xa non só por cuestións demográficas que teñen relevancia e teñen relación directa ca situación económica desta provincia. É unha provincia que donde os recursos públicos que manexa a Diputación de fai 25 anos pois non se inverten naquilo que poden desenvolver os concellos, donde a Xunta de Galicia non fai política de desenvolvemento das comarcas, donde non se aposta polos sectores productivos, donde non se aposta polo de un. Somos unha terra en parte colonizada definida no sentido que tomamos como propio o alleo e o defendemos, non? E cando en realidade Galicia é un país cun potencial enorme ao que evidentemente o Partido Popular lle fixo moito dano coas súas políticas. Pero bueno, un país que ten futuro. Eu defendo a miña provincia de Ourense, eu creo que ten futuro, a pesar de que estamos nos rankings máis negativos do conxunto do Estado, probablemente de Europa en todo, pero eu creo que ten futuro, pero temos que cambiar a política e temos que cambiar a quen gestiona o dinheiro público. Baixemos ao local, a Verín. Resultado histórico do Partido Socialista en Verín, moi preto da maioría absoluta, reedítase o bipartito. De feito, creo que é un caso extraordinario no sentido de que as dúas patas do bipartito do mandato anterior aumentaron en votos en concelleiros, que non é algo habitual, acostuma a sair prexudicada sempre unha das dúas partas do bipartito, e un resultado catastrófico do Partido Popular, que fica con 4 concelleiros. A que se debe o éxito deste goberno bipartito nestes últimos 4 anos en Verín? Bueno, primeiro a non confrontación no seu propio goberno. Amplitude e miras, fundamentalmente, de quen compón neste momento o goberno municipal nas súas cabezas visibles, non? A idea de que existe un goberno único e cohesionado. A idea de que non existe un bigoberno ni un cogoberno. Por tanto, é fundamental para trasladar a ciudadanía que se está traballando conjuntamente, que se está traballando de xeito uniforme e que se toman decisións válidas para o conxunto dos cidadáns. Segunda cuestión, logo ten que ver ca política que ti faz, e a política que se desenvolveu nestes últimos 4 anos, fundamentalmente orientada polo Partido Socialista, polo seu alcalde, unha política que tende a humanizar esta vila, que tende a desenvolver esta vila naquelas cuestións que teñen que ver cos seus recursos propios, a auga, os manantiais, que ten que ver ca dinamización da propia vila nos escenarios donde ten que ser visible, que ten que potenciar os seus produtos básicos, que ten que ver ca búsqueda de solucións para algo que neste momento, pues, hasta fai 4 anos, en Verín víamos inviable, que é camiñar hacia adiante, buscar, digamos, futuro para a nosa vida. É verdade que temos unha situación económica complexa e é verdade tamén que as institucións alleas ao propio Concello de Verín, non tanto o Estado, que agora si a institución, o propio goberno si está axudando a Verín, pero a Xunta de Galicia e a Diputación están boicoteando constantemente cualquier iniciativa ou proxecto, non? Eu creo que a cidadanía valorou perfectamente o que se fixo nestes 4 anos e o feito de que suba tanto o Partido Socialista e Bendís como BNG, que non é unha cousa lóxica, obedece fundamentalmente a uniformidade e a cohesión que existe no goberno e por tanto, a necesidade que teñen os cidadáns de gratificar a ambos dous partidos. Ve a Gerardo Seoane outros 4 anos máis como alcalde, máis alo deste mandato, digo máis, ve a Gerardo Seoane como un bo presidente da Diputación? Sin duda, sería un presidente da Diputación magnífico, sin duda. O alcalde, pues, evidente que os cidadáns acaban de falar que un alcalde estupendo. Non sei se ele aguantará moitos anos ou non, porque imprime ritmo a isto e lógicamente pues, todo desgasta, pero creo que hai proxecto e el teno diseñado perfectamente. O Partido Socialista ten un proxecto para esta vila e ese proxecto non acaba nestes últimos 4 anos, ten necesidade de máis plazo para que a ver se somos capaces de conseguir que en Verín sexa unha vila o suficientemente atractiva para que non se vaya ninguén daqui. Xa sería importante. Para finalizar, creo que pregunta obrigada como senador electo que é cal é o futuro do Senado en España, por que non está prestixiado o traballo no Senado? É precisa unha reforma do Senado?
e xa que me responde que sí, continuo coa pregunta, por que a pesares de que sempre que se pregunta a diferentes cargos electos de distintos partidos se precisa unha reforma do Senado, todos responden que sí, pero esa reforma nunca chega? Bueno, estás preguntando a mí que se efectivamente son senador electo. Que opino eu? Bueno, eu creo que o Senado unha Cámara que hoxe non cumpre o papel que constitucionalmente ten atribuído, que podía ser hoxe, cos problemas que ten o país no conxunto do Estado, na conformación territorial, podía ser a Cámara donde efectivamente tuves lugar ese debate trascendente de cual é o modelo de Estado que temos que plantexar obligatoriamente polas situacións que se están dando en determinados territorios. Tiña que ser unha Cámara onde a financiación autonómica fose abordada realmente ou está directamente implicada cos territorios e é necesario reformalo, sí. É necesario facer unha reforma constitucional, é necesario atribuílo de competencias e non atribuílo, que ejercite as competencias que constitucionalmente ten atribuídas e, por tanto, que a desenvolva. E eu creo que o Partido Socialista pues, ten a idea de levar adiante esta reforma constitucional. Evidentemente, ti sabes que isto exige un consenso que non pasaría solo pola reforma constitucional, sino que teríase que abordar máis cuestións nesa reforma constitucional. E, bueno, teríamos que ter unha estabilidade política que neste momento pues, non se reforma neste caso o Senado por o medo ou as consecuencias que poida haber a posibilidade de abrir o melón constitucional da reforma constitucional pola falta de consenso. Claro, neste momento hai unha falta de consenso, non hai unha estabilidade política e, evidentemente, cando se abra a reforma constitucional, evidentemente, non vai a ser o Senado o berce desa reforma, pero si se podía incluir no conxunto de modificacións constitucionais que si hai que facer. Temos problemas de país, de Estado importantes neste momento, está o tema catalán, que non é un tema menor, que exixe unha saída constitucional, a reforma constitucional, sin duda. É dicir, a búsqueda de un encaixe perfecto dos territorios no Estado español. Pues, unha saída constitucional que pasaría por un Estado máis federal, ou que camiñe cara a descentralización político-administrativa máis no sentido federal, bueno, ou unha reforma constitucional que poida chegar a permitir un referéndum de autodeterminación no futuro? Vinculante ou non? Non. Creo que a Constitución permite ser modificada, reformada dentro coas maiorías cualificadas que todos sabemos. E, por tanto, todo vale nese ámbito. Pero eso son as reglas de xogo, non? As reglas de xogo son esas. Pola súa opinión. A miña opinión, eu creo que debemos ir a opinión do Partido Socialista, a opinión que manifestamos nos congresos e a opinión que temos adoptada como organización política. Nos queremos que o Estado ten que haber unha modificación da propia estructura do Estado camiñante hacia algo máis federal do que existe neste momento, que é un Estado descentralizado, pero quizás donde os territorios asuman máis competencias, incluso, por que non, no ámbito da justicia, ou por que non, en algún ámbito que neste momento non teñen atribuídas as comunidades autónomas. Por tanto, buscando tamén un equilibrio na financiación moito máis axeitado, que atenda, digamos, as necesidades dos propios territorios. En fin, creo que é necesario avanzar, porque senón non vamos a haber solucionado determinadas cuestións que están aí dentro do siglo XIX. ¿no? Ben, vamos a pechar cunha breve rolda de recoñecemento. Vou dicir unha serie de nomes e quero que me diga o primeiro que se pase pola cabeza. Breve, 2, 3 palabras, unha pequena frase. Juan Manuel Jiménez. Mediocre. Manuel Baltar. Listillo. Gonzalo Caballero. Home de país. Pedro Sánchez. Home de Estado. Pablo Iglesias. Un home de Estado que non quere ser home de Estado. Juan Carlos, foi un placer terte no Diario Tamia. Esperamos outra ocasión no futuro. Gracias. Moi ben, moi amable.